De que xeito prexudica, por exemplo, tamén o Plan Xeral de Ordenación Municipal de Arbo as pesqueiras? Falábase moito dese tema estes días na prensa. Prexudica as pesqueiras? É posible que un plan prexudique as pesqueiras? Home, vamos a ver, o que está patrimonio claro cultural é que as pesqueiras en Arbo, non sei se o sabedes, se non sabedes, dígolo, sí. Está en proceso de ser declaradas ben de interese cultural. Evidentemente, eu creo que aí son optimista, non? O que sí está claro é que ata o que che falaba antes do descoñecemento por parte destes redactores, que desde un despacho, creo que non se moveron da línea, percorreron as parroquias e consigo as pesqueiras desta zona toda de Arbo, non? O que está claro é que hai un déficit documental na catalogación tremendo, é dicir, unha falta de rigor técnico tremendo. Home, probadelo é que fan unha ficha única para todas as pesqueiras. Mencionan 167 pesqueiras cando existen no Concello de Arbo 200 e pico, é dicir, a falta de rigor técnico cando habería que facer unha ficha individualizada de cada pesqueira, é dicir, o que se lle critica é esa falta de rigor técnico, sobre todo nun sinal de identidade para Arbo, como son as pesqueiras, todo o que xira en torno a iso, non? A lamprea, o sector económico e turístico para a hostelería, é dicir, ata iso pecaron de facelo mal. Entón, bueno, aquí este plan non hai